A persoa prendida, que se lle acusa dun delito de tráfico de drogas e outro de receptación de obxetos roubados, é un veciño da localidade de 47 anos. A Garda Civil xa lle seguía a pista dende hai tempo, pero foi esta pasada fin de semana cando se produciu a súa detención, despois de que os axentes realizaran un rexistro no seu domicilio. Nel incautáronlle unhas 50 doses de cocaína, 6 de heroína, 1,31 gramos de marihuana, así como tamén diversos obxetos para a manipulación da droga, 2 teléfonos móviles e uns 170 euros en metálico. A Garda Civil tamén lle requisou varias armas prohibidas, coitelos lanzadores, un machete e unha réplica dunha pistola Beretta 92, de fogueo. Durante o rexistro tamén se puido recuperar unha habitación completa que fora sustraída dun domicilio e un televisor de 32 pulgadas. Con esta detención, a Garda Civil dá por desartellado un importante punto de venda e distribución de droga na vila. O prendido xa foi posto a disposición do xulgado de instrucción número 1 de Ribeira.